Que teñamos todos boa festa. A rezar todo o que sepáis para que non chova. E de facer boas festas, algo aprendemos. Ai, Rosario, ay, que se me suben los colores. E ver a toda a xente aquí xunta, a xente xove, a xente maior, é algo que non podemos perder. Que non se perda esa esencia. Grazas por axudarnos a manter viva a nosa verbena.